Santiago pode máis. Dende UCIN Galicia propoñemos que a futura infraestructura da Policía Nacional en Santiago de Compostela se converta na principal sede operativa da Policía Nacional en Galicia. A nosa cidade é a capital de Galicia, sede das principais institucións e destino de millóns de visitantes cada ano. Por iso, cremos que Galicia necesita unhas instalacións policiais modernas, preparadas para os retos do presente e do futuro. Falamos dun complexo capaz de albergar unidades especializadas, servizos tecnolóxicos, formación permanente e recursos suficientes para responder con eficacia ante grandes eventos e situacións de emerxencia. Investir en seguridade non é un gasto, é unha aposta polo futuro, pola protección da cidadanía e por mellorar as condicións de traballo dos nosos axentes. Galicia merece unha infraestructura policial de primeiro nivel e Santiago reúne todas as condicións para liderar este proxecto.